A toponimia galega é algo que nos fai únicos no mundo aos galegos. Únicos. Isto non o digo por orgullo patrio, que tamén, non? Senón porque é unha realidade. É dicir, os que nos dedicamos a isto non coñecemos unha rexión do mundo na que atopemos as tres características que están na toponimia galega, que é a densidade. Chegamos a rexistrar nalgúns concellos como Cangas do Morrazo, por exemplo, 162 topónimos por quilómetro cadrado. Se pensades que, por exemplo, este mesmo proxecto se está facendo na Comunidade Valenciana e ali sacan 5 topónimos por quilómetro cadrado. Despois, a variedade dos nosos topónimos, temos topónimos referidos a todo tipo de cousas. Os nosos antepasados poñenlle nome aos sitios en función dos animais salvaxes que andaban por ali, do tipo de terras, do tipo de cultivos, das características da paisaxe, dos acontecementos históricos que había ali. E a terceira característica que fai única a nosa toponimia son a antigüidade dos nosos topónimos. Temos nomes prerromanos, moitísima toponimia prerromana, celta, nomes con máis de 2000 anos de antigüidade, que se mantiveron prácticamente ata os nosos días sin alteración ninguna, e moitos deles transmitidos só a través da oralidade. Por iso creemos que é tan importante salvagardar esta parte do noso patrimonio cultural inmaterial, que non ten parangón, ademais, e que, desgraciadamente, nos últimos 20 anos, como falábamos antes, co despoboamento do rural, e sobre todo coa transformación dos modos de vida tradicionais, porque a xente está abandonando as tarefas agrícolas e gandeiras e tal, estáse perdendo, lóxicamente. E despois que a xente maior, desgraciadamente, tamén nos vai deixando, e as aldeas vanse despoboando, e todo iso. Cada topónimo, toda a nosa terra está escrita, toda a nosa terra está vivida, e cada topónimo achéganos unha información lingüística, histórica e cultural impresionante, unha historia que non está escrita nos libros. A nivel lingüístico, cando nace un topónimo, era unha palabra do léxico común. E douche un exemplo. Hoxe en día, os que estudan galego saben que esquío é ardilla. Na miña terra, vos que estivestes ali no Río, seguro que preguntades a unha persoa maior o que é un esquío e non vos saben dicir. Pero, sin embargo, na toponimia sí que recollín sitios chamados os esquíos, pero a xente xa só recoñece a palabra ardilla. Hai moitos sitios ali que se chaman felgueira. A xente hoxe en día só sabe que é unha fenteira, porque hai fentos, pero resulta que felgueira significa o mesmo. Digamos que a toponimia danos conta de moitas palabras que se usaron noutro tempo nesa zona, concretamente nos ríos, que desapareceron da fala viva. A xente hoxe en día non sabe o que é un felgo, si sabe o que é un fento, pero non sabe o que é un felgo, pero deixaron pegada na toponimia. Entonces, incluso imos vendo como van evolucionando as palabras ao longo da historia a través dos topónimos. E os trazos dialectais tamén. Decíamos antes que na zona da Veiga do Seixo e de Castelo de Cima os recollera carballais, coa terminación en ais, igual que pantalois, ou poulois. Pero nos ríos, na zona da Chaira e tal, aí recollía poulois, ou polós, perdón, e nunha forma poulois do outro lado. Entón, tamén nos axuda a trazar esas isoglosas onde se dá un fenómeno ou outro. Eu sempre lembro a nivel sociolingüístico que os nenos da Veiga do Seixo que iban ao grupo escolar das Ventas cando eu era pequeno e dicían cais ou pantalois, os restos do concello riámonos deles. Porque falaban así desa forma. Entón, que era o que facían eles? Aprendían a dicilo como dicíamos o resto do concello, que era cas e pantalós. Entón, digamos que ese fenómeno tamén vai en regresión por determinados prexuizos lingüísticos que teñan os nenos da miña época, que os anteriores, cada un falaba como podía, como sabía, e non tiña ningunha conciencia lingüística ou metalingüística.